Señores, son as 7:05 da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo na televisión de Galicia. Sabedes que temos un Instagram maravilloso no que nos podedes seguir @Voltas co Prato. Aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son maravillosas, en teoría. A xente gustañe moito. Eu teño que sufrirlos aquí, pero bueno, vamos recibir con un pouco de cariño e de emoción. Recibimos, señoras, señores, cun fortísimo aplauso a Xulio e a Begoña. Aplauso por eles. Está fuertísimo. Está fuertísimo. Que te pesas esta semana? Esta semana estuve machacando moito, O qué? O sofá? Tamén. Sabes como teño os cadrís? No, home, xa, como estará o sofá? Ese é o problema. O sofá xa está cascado, xa non vale. Home, Xa non vale, no. Estará como molde xa. Teño os cadrís escarallados porque na fin de semana houve festa, entón deshidrateime e doime os cadrís. Xa, no, xa sabemos, xa. Entendes? Mira, rite moito. Queres te rir máis? Sí. Rite ahora, mira, vamos ver o marcador de como vai o torneo de rapaz Xulio Mato contra as rapazas Begoña, Merchi e máis Lucía. Ah, vaya! Pois victoria aplastante e moi segura de Xulio Mato por 7 tantos a 4. Rita ahora. Correme igual. Carallo. Pero Rita. Xa tamén que dicir unha palabrota, ves? No, é verdad. No, é que... Sí, dixe carallo. É que xa dixes 2 veces, está calado. No, é que... Sabes que pasa? Está moi graciosa, pero fuches ti a que pediu isto. Eu non pedí nada. A competición foi cousa túa. Bueno, Fixeches un complot. pero está ben, home, está ben. sí. Xa remontaremos. Tú que Saliuche pensas? mal. Bueno, non me saliu Pero mal. que está- Pero se levamos solamente unha semana e media. Onte, Levamos unha semana e media. onte viñes aquí dicindo vou ganar hoxe, mas vou ganar mañán e xa nos vamos poñer 6-6, pois non. No, pero mira, se gano hoxe, mañá, Lucía ou non sei que Claro, cambia. sí. E se ganades todos os programas que quedan hasta o 1000, ganades vos. Claro, xa está. Eu seguro. Pero que vai haber o 1000? Un trofeo feito por alguén. Por min, por ti. Que vai a un curso de cerámica. Vai a un curso de cerámica. Unha tarde, Ven cerámica. ver a velo, Señoras, O señores, inútil. veña. Imos cociñar. Atención ao vídeo. Atención ao vídeo, porque non ten desperdicio o que nos manda Estrella de Portonovo. Hola, son Estrella, son de Portonovo. Que me gustan moito as xoives. Tanto me gustan fritas, como guisadas, como asadas na parrilla. Botolle pimento picante e cebola, tan riquísimas. Que quería pedir a estes cociñeiros que me den unhas ideas do que fan, non? Das xardiñas e deso, non? A ver se podo facer na casa. Quero mandar un abrazo a unhas amigas que tiñan Vigo. A Rosa, a Pili e a Carmiña. Me parece que me falta unha. A Pili, a Carmiña, a Rosa, como se chaman? A outra tía. A Mari, son 4, un bico. Ah, Veña, bailar un pouco, bailar. Moi fan de Estrella, Moi fan de Estrella. Moi fan. Estamos completamente, xa somos fans de Estrella, Sí. estamos namoradísimos de Estrella de Portonovo, Sí. porque non se acordan nin do nome das amigas. Eso é algo... Porque ten moita. Eso é Porque algo ten moitas. precioso, porque é unha muller que se deixa querer. É así, por iso non se Que son acordan... as amigas de Vigo. Claro. Se foran as de Portonovo... Se vera con elas a diario, é outra cousa. As de Vigo, ela acórdase das caras, que é o importante. Xa está. É máis de que... A min pásame igual, A mí tamén me pasa, mire. Eu a moito chamolle, oye tú. Oye, tú. No, pues imagínate eu. Veña. Que que non ves? No, é un cambio de nombre. Vamos ver que facemos hoxe. Xulio Mato, que vas facer? Xouba recheas. Non me digas. Sí. E como enches unha xouba? Con outra. Ah, pos unha xouba. Unha, recheo, outra, rebozar e unha salsiña. É moi rico. É de Vamos que... a rebozar de xamón e queixo. Oh! Vamos a facer un bikini de xouba. Un bikini. Unha xouba en bikini. Unha xouba en bikini. Unha xouba en bikini. Pero Ostras. despois vamos a facer unha salsiña de piquillos. Ti te acordas do que era o bikini? Non te acordas? Sí. Que era? O bikini era esto ochentero que... Que se que é ochentero. Non. É un sándwich. Non se é un acorda, sándwich. O sándwich Dios mío. bikini, pero non é da Se hora. mellor é queixo. Que da hora. Ah, só se chama un llore queixo. Pero que eso... Xamón llore queixo. Un bikini. Cualquier divulgador Pero vamos a ten que facer con sabelo. xamón serrano e queixo. Vale, entonces non Va é ser un triquini. Entonces, triquini. Bueno, é unha salsiña de piquillos e despois unhas pataquiñas palla que sempre son ben. Perfecto, por Xulio Mato quere manter a súa traxectoria inigualable no Voltas co Prato, sumando o 8º punto, veremos se é capaz, porque diante vai ter a perdedora. A Begoña va. Perdín, pero con elegancia. Vale, Mira,
mira, E que vas fazer ti para perder ou gañar con elegancia hoxe? pois con elegancia vou facer Con elegancia. un guisiño de xoubas. Non me digas. Vale, vamos facer como se fora un guiso tradicional de xoubas, pero dámoslle un plus, vale? Porque que vamos facer? Vamos meter as xoubas así crujiantiñas nese guisiño. Que nós do Plus non somos da TVG aquí. Bueno, xa estamos. Está. O do plus do que eu nunca o tuve, porque estaba codificado sempre. O mío así. Codificado en un En río. Ríos non chegaba. En Ríos non chegaba. Tiene que facer así. Como este? Veña. Señoras, señores, vamos a facer un guiso, é un bikini. No a voltas co prato, marchamos con... Xulio Mato. Un pequeño. Dice que podíamos chamar xovas. Todos metidos nun bote. E así acabamos o programa. San Roque. Xulio Mato, mariñeiro, como vas facer a túa Pues xouba mira, rechea? para empezar, vamos a bueno, a xouba, quitamos a quitolle a espiña espiña. do medio. E nada máis. E despois xa, xamón, queixo e rebozar. Fariña e ovo. Non te vas a esfolar, Mira, vouche o sea. dicir, o que pasa que hoxe é un pouco apuro porque toda esta xente que está chea de limpar xoubas, vou ir eu aquí a dar clases. Mira, Non te vas a esfolar hoxe. Non te vas cansar. mira, eu collo a cabeza, Tiras. tiro por a tripa. E despois meto por aquí o dedo para separar un lombo e meto para separar outro lombo. E pois, E despois, a ver se separa. E despois meto aquí dos dediños, E rompo paca. a espiña, porque quero manter a coliña, E tiro, e sale. E sae Mira, todo. Sae todo, casi, rompeu. casi. Pero bueno, e queda limpiña, ves? Moi ben. Esto despois tela que parar por agua ou non fai falta. Eu estas laveinas antes, entón Vale. nas vamos lavar agora. Bueno, Vale. vamos alá. Non vou limpar máis xogo, senón me dá tempo, porque teño moita plancha, cañotas. Tes que, atención, coller xouba, xamón, queixo, poñer xouba, fritir, acabouse. Vale. Quero facer ti? Non, eu non dixen que o poidera facer eu mellor que ti. Dixen que non é moito traballo para ti. No, digo que Que non é o mismo. É traballo, todo é traballo, verdad? Sabes que non é traballo? Escarallar os cadrís no sofá. Oh, que complicado, Eso sí que non é traballo. Bueno, vamos coller un plato. Espera, mentre empezas, voulle dicir á xente da casa que nos chame ao 664-483419, teléfono da Voltas co Prato. Xa sabedes que nos podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, se lle queredes decir a Xulio que é un nojallán, se queredes decir Xulio, mira, non tes nin idea, non sabes cociñar, estamos dispostos a recibir calquer tipo de Es un chamada, paleto gastronómico. calquer tipo de chamada que teña que ver con facerlle determinada intervención a Xulio Mato. Nós, encantados. Que sea para deixarme mal. Exactamente. Por suposto, como sempre, repartimos 50 euros unha vez, 50 outra na televisión. Das xouvas. 12 xouvas. 12 badaladas. Meoña. 12 badaladas. Isto que lle quede claro á señora TVG, Eso. Porque creo que hai un pouco de dúbidas aí, andan dicindo... Bueno, Badaladas. xouvas. Vale? Xouva. Mira, cantas hai aí? 1, 2, 3... E así hasta 12. Pensei que había que poñelas. Bueno, mira, poñemos a xouva, poñémoslle encima un poquinho de xamón, un poquinho de queixo e cubrimos con outra xouva. Acertou a señora, dixo, Moi é ben. outra xouba, moi ben, Eso, e agora vamos a repetir hasta 12. Hasta 12. 12 lonchas de claro, xamón. se, eu creo que tiñan as dúbidas de se sabíamos contar ata 12. Sí, sí, hasta 12 garantizado. O sea, hata 12 sabemos, Hasta non? 12 garantizado. E sabemos decir feliz é o ano que sexa. Sí, hombre, Perfecto. digo xo xa, 2027. Moi ben. Sí. Moi ben. Eso Bueno. xa estive ensayando na casa. Sí. Sí. Como Todo te, eso. como te vas vestir? De calquera maneira, a mí dame igual. Ti queres estar O caso é ir. Vale. Se teño que estar nunha rotonda, igual teño que levar o chaleco reflectante. Sí, é abrigado, que vai Abrigado. frío. Xulio Mato queda montando as súas 12 xouvas e imos... No, vou facer, igual fago máis, Ostra! Madre mía. Esta é unha das cancións favoritas de Eva Iglesias, En serio, Dar favoritas de Eva Iglesias. A min tamén encantábame bailar nas festas. Non vou bailar, que bailo fatal, Marinera de Luces. Ai, a nosa mariñeira de Ríos. Sí. Isto que é unha xouba de que? É unha xouba de Ríos, é un guiso de Ah, xoubas. é unha xouba... Guiso mariñeiro de xoubas de Ríos. É unha... Hai xoubas en Ríos? Si unha xouba rioxana. Sí, rioxana, exactamente. No super de Ríos seguro que estás. ¿No? Sí. Unha xouba de Ríos, señores e señores. Ali crece de todo,
Medra todo en Ríos. Sí, sí. Medra o Begoña, Vamos imaginade. ensanchar un pouco o río e vamos meter ali pesca. E meterlle sal. Pesca extractiva de Veña, xouba. dalle. Bueno, un guisiño mariñeiro, vale? O que facemos é un poquinho de aceite, allo, e pois eu, por exemplo, boto cebola, pemento roxo e pemento verde. Hai xente que solamente lle bota cebola ou solamente lle bota pemento roxo ou pemento verde. A min gustame así mezclado cos tres, e depois sempre lle boto tamén un poquinho de tomate, pero esta vez non vou facer así, vou botarlle un pouco de caldo de peixe e marisco. Vale. Vale. De marisco de Ríos. Vou deixar que poche e listo. Eu teño estas así xa limpiñas, vale? Vale. E voulle botar xa un chisquiño de sal. Atención á xente que está no público, atención á xente que está na casa. Vou chamar a persoa que ten tantas amigas que non recorda o nome de case ninguna delas. Así que recibimos con super aplauso a Estrella Portonovo. Un aplauso para ela. Pues mira, Estrella, eso es un fanteo, ¿eh? Por favor, Estrella, ven por aquí. Ven por aquí, ven. ¿Cómo estás? Estou bien. Ben. A ver, acórdaste do nome das amigas? Ai, acórdame. Vale. Sí. Por si acaso te queres saludar a alguna, eh? Quero 4. Catro. Primeiro ven coñecer a Begoña. Tira. Ai, si é Begoña que non lle din bico. Por benvida. Benvenido, compañeira. A ver. Eso tomou tu pola televisión, eh? Por moitas gracias, que sei por moitos anos. Sí. Engañaronme esos demonios, engañaron. Engañaronte, pero fixéchelo moi ben, home. Porque me dixeron que vai unhas sardiñas... Ai, as sardiñas juntas se están fritindo, teñen que dar unha sardiña para comer. Ah, por manche poden unha xón. Teñen que dar unha sardiña para comer. Dixo, bueno, moi ben. Ai, non, pero tens que ir ao plato. Ai, mal sentía por comer. Vengo. Unha non quería ir, outro non quería ir. fuches ti. E dixen, pois irei eu logo. Vale, pois aquí está Estrella. Outro aplauso para Estrella. Aí está. Bego, contalle Estrella que algo vas fazer ti que as xouvas para ela. Teño as aquí xa parradas. Sí. Así un pouco abertas. Sí. Vale? Eu non sei se enseñarche a ti a limpar xovos porque hasta me dá vergonza. Seguro que limpo mellor que a min. Non limpio, rompo todo. Rómpolas. Bueno, pois vamos a facer unha. Non sei de quitar non sei, eh? Vamos a facer unha. Isto vale para empanadas, para fritir e para que nos dé a gana. Sí. Rompémoslle a cabeza. Sí. E así, tiramos da cabeza e xa sale. Ai, A vale. tripa Sale a tripa toda, vale. E o que fago agora, meterlle o dedo, meto o dedo así por aquí. Vale. Sacamos e apretamos un chisquiño. Sí. No momento que apretamos, Xa sale. Xa abre, claro. xa abre. E para sacarlle a espiña, Eu fago todo, non quero. para sacarlle a espiña, o que facemos é así. Sí, pero eu non... Tiramos dela así para fora. Nós enteiriñas así, é máis para fritir. Claro, porque se poden comer enteiras tamén, sí, claro. e Esa temos- espiña, temos- a Pero xouba así limpa. non lle quito nada, eu non quito nada. esa espiña non é nada. Hai xente que come, que as come enteiras, non, Bego? Sí, pero... Estas se comes comen enteiras. enteiras. Sí, eso non hai Eu non problema. quero deso de quitar nada. Sí. Agora vamos á plaza e limpia a nariz. Sí, limpa echar na plaza tamén, sin problema ningún. Sí, pero deso nada, pago todas. Mira. Que viña a prueba, pero... Metémoslle así o dediño. Sí. para carrá. Está desacostumbrado. E despois o que vou facer é un guisiño. Teño aí feito un poquinho de allo, cebola, pemento roxo e pemento Sí, verde. sí, para E guisalos. vou a facer frita e metida no guiso. Ai, A ti sí, gustanche fritas? A mí de todo. Xa verás que vos están así. Gústame fritas, gústame guisadas, gústame asadas nunha parrilla. Ai, na gústame- parrilla tan riquísimas, Sí, é unha Tan parrilla ricas, tamén, sí. E vos teño sal ao minuto de fritir, o de facer. Oi, che, E moita xente tenas de uso para mañá con sal. Sí, moitas veces É que non lle... Para que collen o sal. Pero, sí, Claro. de aquí para mañá, pero están saladas, Sí. sí. da provina, pero están saladas con a pilla, non me falas. Estrella, vamos ver. Hai que lavalas ben despois. Hai xente que non as lava. Begoña, E se as deixamos... déixame levala con Sí. Xulio. Que É moi hai interesante que ver con tamén a sala. de Ai, Xulio. vou lá. Vai, vale. Ai, que hombre máis quero xeito. que a xente se fixe Que no home estilo de xeito. Estrella, eh? Ai, xa. Xa. Eu Oye, sei he dicho moi. que dixo, non? Que home xeitoso, eh? Ai, Dixo él. é moi Home, xeito, sí. di que sí. Moi ben, Pero por Estrella, ti, moitas gracias. por ti. No, por ti. Mira, Os dous son dos Pois sí que dous. dices por mira, mí. Estrella. A mala pequeniña que me estuvo aquí tamén moi xeitosa. Rocío, Sí, Rocío. xa lle dei un par de bicos. Rocío. Sí, xa Anda marchou. por aí, anda por aí. Xa marchou, di. Marchou. Anda por aí de todo. Ai, Por aí. anda, é moi Mira, simpática. Estrella, eu abrinas e metille dentro xamón e queixo, ves? Ah, xa, Ten xa, aí, xa, xamón xa, serrano xa. e queixo. Ai, moi ben. Ahora vámonos pasar por fariña e ovo Ai, mamá. e vámonos a rebozar. Ai. E despois vamos a facer unha salsa, gustan os pimentos do piquillo. A mí gustame todo. Pois perfecto, menos mal, pois A mí se non todo. escusábamos Eu facer a sou do salsa. campo, Escoita unha cousa, Sou do campo. pero vas ter que escoller unha das dúas, eh?
Ai, bueno. Sí, home, sí. A que sepa millor. A que sepa millor. A que máis te guste. A que máis te guste. Sí. Va, Estrella. A televisión ben, hostia. Vou-te ter que mandar ali a sentarte na zona de sufridores. Bueno, xa vou. Vamos lá sentar, vou. Bueno, un Un aplauso. aplauso para Estrella, por favor. Bueno, ai, xa. Estes días apareceron xogos no mercado a moi bo prezo, E pareceunos que xa tocaba lembrar moito que nos gustan. Os peixes desta familia móvense polos mares do mundo en grandes bancos e son altamente productivos e populares. Aquí, en Galicia, chéganse na primavera e no verán e case sempre os capturamos con artes de cerco, aínda que tamén se vai ao xeito. Unha arte de malle moi antiga e selectiva. A xouba ou sardiña, cando é máis grande, gustanos moitísimo e por iso temos tradición de conservala, antes mediante salga, e agora en aceite. Lembrade que agora está barata, pero segundo avance en os meses estará aínda máis saborosa e iso, pois, ten un prezo. E decantando motores coas nosas receitas de hoxe e xa nos contaredes que tal vos quedaron en @avoltascoprato. Ai, xa, mira. Ponse así, fixade, o sea, ponse así, Estrella, vai así. Vai así. A ver, Begoña. A ver, vamos alá. Botelle agora un poquinho de maicena, vale, para espesar o noso guisiño. Ou espesante. Sí, o espesante. Eso, Unha culler. sí. Coñá. Un vasiño de coñá, bueno, medio vasiño de coñá. Para este guiso. Que rico. Vamos a engadir un pouco de viño. Oh, que rico, Pouco de viño. Pouco de viño. Un pouco de viño. Begoña Vázquez. Ti que tomas a comida un vaso de viño. Trae para cá. Xa po que queda. Lle quedaban aí 2 gotas, bueno, carai. É un vaso. Sí, amar. É o que é isto, é un vaso. Ai, xa. Isto que leva 300 ou así, máis ou menos, debe levar, non leva moito. Non ó, ni eso. Por eso. Pero isto tamén é un vaso. vaso. Ese é de yogur. Pero é un vaso. Sí, pero non é o mesmo. Vale. Ese é para meterlo... Ese é o chupito. caño. Ese é un chupitiño. Tempura. Carai, pos chupitos de Ríos. É rise. Mira, fariña de garbanzo e fariña de arroz, vale? Vale. As frituras do peixe... Isto é apto, non apto para celíacos, sí, perfectamente. É para sin lactosa. Que non pa leva sin lactosa lactosa. tampouco. Mira, e que facemos? Mira, vamos a pasar un pouco por fariña de arroz, Vale, pasámoslo vale. así un pouquiño, e... Porque isto, como lle dixeches... Para que agarre millor. Como lle dixeches, isto vale fritir primeiro. Ahora vou no fritir, mira, Vale. está aí. Entón, Aí pregunta vai. de concurso para a xente que está na casa, atención, 50 euros. Non poden chamar as amigas de Estrella, Non poden chamar. Como se chama? Bueno, sí que poden chamar. Como se chama a receita que fai hoxe Begoña? Guiso mariñeiro de Ríos. Guiso mariñeiro de Ríos. Ou... Guiso riosano. Chamade ao 664-483419. As amigas de Estrella podedes chamar, Era broma, queremos falar con vos. Que chame calquera que queira. Persoa que queira chamar pode chamar ao 664-483419. Perfecto. Perfecto. Ai, pero é espesa esa tempura. Claro, querémola moi crocante. Xa non sabes o que dis. Xa non sei o que falo. Xa non sabes o que dis. Aí vai. E mira, xa temos aquí, ves Que como xa rico, está? Oh. Xa está evaporando todo e agora vamos a engadir o caldiño. Vai engadir o caldo de peixe e marisco, pero é que ademais ten aí uns que son gambóns. Sí. Sí, son gambóns. Que vou a pelalos un pouco, vou meter dentro. Así. Ah, se veu lanzada, Home, por Quere favor, a chapa. 7-4. Quere 7-4. a chapa. A chapa. A chapa. Moi desexada. Que agora é de Xulio Mate. Sí. Marchamos con eso. Pouco dura eso. Pouco dura eso. Isto aquí, ca tranquilidade da victoria, sabes? A ver, que, como te sintes Mira, ti? aí tes. Mira, mira. Xa empecé a sacar, Mira. Estades vendo aí ao lado da chapa. Mira, fariña, ovo As xouvas. e patixola. Recheas. De xamón e queixo. Cuidado ca chapa que se mete Cuidado na ca chapa, xouva, que, ostras. Se mete na xouva. Gustoulle, Deben estar vos as xouvas que se mete a chapa Gustoulle, nelas. Mira, e por este outro lado teño aquí un par de dentes de allo. Mentre rebozo eso vou che dicindo. Teño aquí Que un vas par de facer dentes aí? de allo porque vamos a facer unha salsiña, vale? Unha salsiña de pimentos de piquillo, mira. 2 dentes de allo, así, solo un poquinho machacados, porque como vamos triturar, danos igual. Ahora vamos a botar unha cebola pequena Toma. e vamos deixar que se nos vaya cociñando un poquinho aí. Un chisco de sal.
Isto é a salsa máis fácil do mundo, Allo, cebola, un chisco de sal E 3 pementos do piquillo. e 3 pementos... vale, vas de claro, porque vai ser a salsa do Nada máis. piquillo, é verdade. É nada máis. E É nada probar máis. facer as Despois- patacas palla tamén. Dache Despois- tempo, non? Sí, eu penso que sí. Sí? Eu penso que sí. Vou intentar facer que casualidade que tiña 24 xouvas, por lo tanto salen 12 bikinis. De verdade, non fixen trampa. En serio? En serio. Pero non foi... Non... É o destino. É o destino. É o destino que nos quere no Obradoiro o día 31. Ás 12 De decembro. de decembro. Pois se non de mandan o decembro, 31 de agosto. Sí, a non ser, o deste mes, que non ten. Ou tamén se queren que presentemos o especial do eclipse solar. Tamén nos vale. Tamén nos vale. Poñémonos así. No, Aí está a eclipse. igual che arregla a presbicia. Claro. É a tía Coronilla. Aquí hai para todos, cañota. Aquí hai para todos. Bueno, pues A eso, todas mira, horas. ves, co aceite forte para que dore, quede un Pa que poquinho... queden ben E douriños. ahora baixámoslo, xa baixei aí ao 4 para que se siga pochando, vale? Moi ben. E nada, son as 3 últimas. Aí temos 9 e con 3. E con 3, 12. Bueno, pregunta de concurso. Quen vai dar as badaladas? Esa molaba, de pregunta de Sí, concurso. se superamos la resposta, sí. Bueno, nos soltámosla por si acaso. sí. Bueno, Y pues mira, vamos a las sacar dar aquí por así. pesados, Bueno. Por pesados que somos. Moi ben, sí, vai ser así. Que ben ulen, ulen super ben. Moi ben, Sí, sí. Ah, marcho a repartir carteños, vou a Coruña, pero antes vou con Begoña. Ah, por aí. A ver, imos a Coruña. Uxío, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Pois estamos aquí véndote. Uxío, que malo de por o domingo, Que malo de por o domingo, Mala suerte, é que xa estamos acostumbrados ahora a perder. Xa estamos acostumados, No están Que non están que non acostumados. están acostumados. Que va, se Mal, pone mal ahí, partido, se pone como un tiro. Hai que levantar aí a ver contra o Ceuta este fin de semana, Hai que levantar, que está a cousa complicada. Veña, Contra o Celta ainda é pano que ven, ó. o que, ó? Contra o Celta será pano que ven, No, Celta contra o ainda. Ceuta. Ai, contra o Celta, sí. Sí. Veña, por 50 eurillos, dime como se chama a receita que fai Begoña Vázquez. Begoña Vázquez, pois fai unha receita de xouvas a... Como de onde é ela? De É de Ríos? onde? Está calado. De Ríos? De onde é ela? De Ríos. Como? De Ríos. Xouba de Ríos. Dámoslle por boa. Xouvas, Vale, vamos a dar por boa. Veña, va, un xío, un aplauso. Vamos a dar por boa. Venga. Vaya, un Está xío. perfecto. un guiso de xouvas a Ríos. Aí está, un guixo de xouvas a Riosana. Moi ben. Riosana, moi ben. Uxío, mandamos un bico grande, gracias por chamar. Vale, vos tamén. Veña, un bico, E chao, non chao. te botes tanto co compañeiro. Con Xulio, outro máis. Moitas gracias, Home, hombre. Moitas é gracias. que queimelo sempre seguido, Pero que eu caralho. vou queimar, se mira que guapo está. Eu tamén son da Peña do Depor, Mira que guapo está. Meu cuñado presidente. Pero que dixe, ti non che gusta o fútbol. Non é Pero, ser cuñado, da presidente, peña do peña do Depor, Depor, para me que toca. estás seguido queimado en ti, carallo. Que dixo? Estou seguindo queimando en ti. Sí, sí. Vai, Uxío, vale, intentarei me portar mellor con él. Vale, pois graciñas. Veña, boa tarde a Un todos. bico, gracias, boa tarde. Chao, chao. Chao, Maravilla. boa tarde. Bueno, pues mira. Teño que saludar. Ostras. Teño que saludar, que outro día viñeron comer ao restaurante unha familia Ajá. de 4 e viñen dúas nenas e unha delas teño que dicir que foi a que fixo o dibuixo porque foi Vitoria a que fixo... Ah, a que mira, fixo... quieta aí, non te moves. Non me movo, mira. Que fixo a Xulio. No, fixoume a mí. Ah. Podría decir calquera dos dous, con moño aí arriba, No, pero bueno. pero tería que ser blanco. Ah, claro, O meu ainda no, está... É máis ter as gafas, claro. Teño, claro, sí, claro. bueno, tamén podría Bueno, levar é que gafas Xulio tamén podría ter as gafas, que a veces vai con Perfectamente. gafas, sí, Sí. Estamos con chorradas. Entonces un bico moi grande para Isabel e para Vitoria da Peroxa. Oh, pues un bico para Isabel e para Victoria. Gracias, un aplauso para elas. Qué guay, gracias. Gracias por ir darlle uns cartiños a Begoña que lle fan falta. Sí, que teño que pagar, ahora teño moito que pagar. Estou fastidiada. Veña, que hai que meter eso, ya Vamos está alá. aí guisando. Mira. Está guisando. Sí, aí. está guisando. Oh, qué gusto. Vamos para aí. Ves, ahora queda así crocantiña, queda limpiña de toda a espiña. Ves? E os gambós xa están aí dentro. Ah, xa os metiches? Xa os metín, sí. Que fixete, pelacho le deixaches as cabezas? Claro, ou porque non? isto xa está cociñado, entón o gambón Claro. tiñas que facer. O gambón tarda 3 minutiños. Entonces, no momento que xa
Temos o guiso feito, ves que espesiño está? Sí. Xa temos todo listo. Digo si as cabezas deixáchelas dentro ou non. No, fora, Só as fora. colas, as Peleinas. colas. Sí, son as colas. Vale. Sí. Eu quero que a nosa estrella coma Pois- todo limpiño, sin cabeza, sin Oh, espiña. está perfecto, está perfecto. Isto de Begoña xa está marchando para a degustación de Estrella. Imos ver o de Xulio e despois falamos con ela. Mariñeiros, todos metidos nun bote. Esto xa parece el Arpeiros. Sí, estamos en Arpeiros. Xa se ve San Roque. Bueno, mira. Boga, mariñe. Xulio, dalle aí o gisiño. Veña, move aí. Veña. Mira, xa temos os pementos botados. E botámonos ca auga da conserva e todo, eh? Vale. Vale. Botamos todo aí, mira. E vamos a rico. deixar que se cocinen, Muy ben. que se cocinen un pouquiño. E sabe lo que? Vámoslo facer con auga, porque esqueceu unha nata. Vale. Iba aquí. E vai, mira, sabes que? Collín o chirme, non lle botei a nata. Podes falar con Estrella mientras tanto que che traen a nata. Bueno, veña. Sí. Porque a nata é solo para botar e turru. Vamos con Estrella e que veña a nata. Vamos con Estrella. Vou contigo, Estrella. Vou. Quédate. Que se lanzaba, Se vai flechada. Ai, Se vai flechada. como estás, muller? Ai, moi ben, vamos tirando. Vamos tirando. Estamos amolados, vamos velliños. Que vas ir bella, muller? Ai, sí. Que va, Estou che ben amolado, meu fillo. Estás molada, logo? A ben amolado, estou moi vellinha. Teño traballado moito. Eu tamén. Eu moito. Eu traballo moitísimo, Estrella. Que? Traballei na casa de cura. O que, ó? Na casa de cura. Na casa do curo traballaste... No curo. Dixo, traballei... Vale, non digo Sí, nada. estuve ali, Non no digo curo. nada. Espera, Estrella, escoítame. 35 anos, Escoítame. Coito. Estás Aquí vendo aí están as pasando túas ali. receitas, a ver. Ai, sí. Cal se ten millor aspecto? Ai, teñen as dúas, Cuidado, Cuidado de que tens que escoller unha despois. Ai, sí, no. Pero probarei as dúas, non? Home, claro. Sí, Se queres, a de abaixo está, esta tamén de Julito. A da baixo é a de Begoña. Sí, A da está. arriba está máis pegada a ela. É a de Xulio. Ai, claro. Claro que sí. Vamos a preguntar ao público, xa que temos ao público aquí, veña. Quero que me levantedes a mão os que pensedes que van estar máis boas as xovas de Xulio Mato. Levantad a mão. Ai, está moi boas. Ui, hai Teño boa bastante pinta, mão, teño boa por aquí. pinta. Hai bastante mão. Pero ela tamén ten. A ver, espera, ahora. A xente que pense que é de Begoña que levanta a mão ahora. Ven acá, espera. A xente... Fai como a ti. Que está mellor a dela. Fai como a ti. No, queren probar as dúas. Home, eu quero probar as dúas, Vamos ver as de Xulio, veña. Ahora sí que che pido que te levantes. Sí. Veña. Vamos con Xulio Mato, vamos a dar un aplauso, Estrella. Vamos, tira por diante. Vale. A ver, espera. Vamos, que Xulio Vamos desfernado. Claro, Estrella, mira, Aquí. as novas xa as teño. Mira, aquí teño xa esa salsiña que che dixo, mira, vou a traer para aquí, porque non me chava Apareceu xa nada. Mira, para que Apareceu a nata, foi para botar máxia. eso. Ponte para diante que non salta. No Ponte para diante. solta. Pero ahorita que vienes aí... No, é mira, para botar eso. No, vamos a poñer un poquinho ao lado. Vai Vale. ao lado, vai. Mira, trituramos a cebola, o allo Vale. e o pimento. Ai, pimento está colorado. É o pimento este que ven en conserva, sabes? Sí, Tu piquillo. Eu sei que le sí. Do piquillo valenos calquera, que máis nos gusta, se nos gusta máis o verde, fritimos o verde e trituramos A mí igual. justo é máis o vermello, A mí gusta máis o verde. Eu sí? son de verde, sí. Noso vermello, que teño mal vermello. Vos o vermello, o verde. Sí. A mí gusta moito o verde. Tes As patacas as tiña aquí tamén. Tes sorte na casa, Estrella. Sí, mi madre. Que me dera coñeras por lá, que tiño unhas piricas e quería gravar, pero non vindes con isto, non vindes. Que tes ali que queres gravar algo. Que tes? Sí, piricas. Pericas. Que? Eu non sei. Sabes que son piricas? As pericas, non? Non, ovellas. Son ovellas, son cabras. As cabras non. Ovellas. As cabras son unha cousa. Xa sei, son ovellas. Nunca escoitara pericas. Eu teño ovellas na casa, Sí. non? No, sí. Eu nunca escoitara. Teño ovellas na casa, nunca escoitara pericas. Porque nas atendes. Non chamaba piricas. Pois mira, as pericas. Tamén as tendes. Claro, Tamén as tiene- tendes. Espera. Vamos a dar un aplauso ás pericas de Estrella e a Xulio Mato pola súa receita. E vamos ver de Begoña, vente por aquí. A ver, sentime. Aquí. Aquí. Mira, Mira que riso, Ai, que xixinho. esto. E Me ahora Maravilla. un pouquiño de Oh, perixel. Si de perixal non, botamos perixal pouco usamos. Aí vai. Hai no callado, pero non o quelamos. ostras, Begoña, como se estuveramos nunha boda, mira pai. Oh, que boda, como isto non hai isto. Moitas bodas non hai isto. Cañer dera. Si, cañedera. Hombre. Anda con ese plato, muchacho. Vamos.
Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, veña, que o merece. Merece, pobrinha, merece. Vamos probar, Estrella. Ai, vamos, ali. Ali na cabeceira da mesa, ves? Ai, acá. Como na festa, aí á dereita, aí á dereita. Aquí. Aquí á dereita, no cabeceiro da mesa. Ai, aquí. Ai, vale. Como na festa. Aí Sí. está, esa que preside a mesa. Sí. Pensei que non... Vale, darlle as costas, pero non pasa nada, hoxe perdone. Perdone, Ah, ben, Xos, ben, veña. ben. Señoras e señores, por 50 eurinhos imos coa pregunta de concurso que recheo lle mete Xulio Mato ás súas chouviñas. Chamón e queixo. Chamón de queixo. Chamón de queixo. O 664 48 34 19 Ai, que 50 Que euros. pintiña, miña filha, por unha festa. Si ten boa pinta, Isto, ten... ahora podes probalo. Valle Ai, dando. ahora vou. Valle dando. Ven agora e colle o pan primeiro. Home, Ai, eu xa lle puxen o pan porque o pan só está para mollar pan. O pan é como moito pan. Pero escoita unha cousa, con que probes un pouquiño xa está, Ai, comerei no todo, non? No, un pouquiño que temos que darlle paso aos da hora galega. Con que probes un pouquiño. Ai, está chivo. Está chivo. Di que sí. Será todo para min. Sí, despois podes probar, pero Venga, venga. tío, el Agustino, Valle dando. 12. Valle dando. Será todo para min. Imos a Lugo. Carmen, que tal? Boa tarde. Ai, Hola, mamá. buenas tardes. Como estás? Pues muy bien, facedesme reír un montón. Bueno, sí, Ay, ¿cómo estáis? asegúroche que a nosa estrella tamén nos fai rir. Asegúroche. Pues sí, que es súper simpática señora, A desde verdade luego. que sí, a verdade que sí. Qué riquiña. Veña, por 50 euros dinos que recheo lle mete Xulio ás xouvas. Chamón e queixo. Moi ben, un aplauso, 50 eurinhos que van para Lugo. Moi ben. Carmen, Dime. un bico grande, gracias. E outro para vos, seguir así, que sois estupendos. Moitas gracias, de verdade, de corazón, Chao, moitas chao. gracias. Un bico. Sí, dale. Taloguiño. Estrella meca. Ahora es rápida. Ahora es estrella fugaz. Coño, cuchillo, si quieres. Ese cuchillo. Vale. Ai, que ricas están. Me cago como vai. Vai mellor que o coche de Fernando Alonso, que non é difícil, Que non é difícil. Vamos alá. Estrella de Portonao. Despois Todo está ben, pero parece que me Despois de probar as dúas receitas. Sí, non é, pero... Quen gaña? Quen gaña a voltas comprar? Ui, Begoña! Begoña, volta, ven para a chapa. Toma. Epa! Señoras, señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa hora galega. Estrella, pode comer, Pode comer. Gracias, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato a Televisión de Galicia, ás 10 da noite, a penaltis na Radio Galega. Chao.